Ola, bons días. Imos dar comezo a esta xornada que forma parte xa casi dunha tradición de homenaxe a unha muller galega que destaque en cualquera dos seus ámbitos científicos, artísticos ou por outros, ou empresariais ou por outro motivo. Neste caso, Mari Quintero, A luz que alumea a vida, organizado pola Comisión de Igualdade. Nomeadamente por María Xosé Agra, por María Xosé Porteiro e Encarna Otero, que estuvestes moi activas neste asunto. María Xosé Agra, que é coordinadora da sección de Igualdade, ten a palabra para explicar o sentido desta xornada e máis cousas, se é o caso. Gracias, señor presidente. Bo día a todos e todas. E, se é o caso, vamos a empezar. Un outono máis, e van xa a 6 anos desde aquel primeiro coincidente 29 de outubro de 2009, con Xoana Torres, a dona dos mapas, co que se iniciaba esta actividade de carácter anual da Comisión de Igualdade. Achámonos, pois, ante a 7ª xornada, desta volta poñendo foco na fotografía e con Mari Quintero como protagonista, baixo o título A luz que alumea a vida. Temos a honra de que Mari Quintero estea hoxe con nós, dámoslle unha garimosa benvida, agardando que tamén este sexa para ela un día de grande ledicia. Como así o é para a Comisión de Igualdade, tamén para as coordinadoras da xornada, Encarna Otero e María Xosé Porteiro, a quen hai que agradecer moi especialmente o termos chegado ata aquí e, como non, tamén unha alegría para o Consello da Cultura Galega. Benvida ás relatoras e relatores, a familiares e amizades de Mari Quintero e a todos e todas as presentes. Naquela primeira xornada avanzábanse as líneas que tentaba perseguir esta actividade, a necesidade de un espazo para acceder e ter un mellor coñecemento e estudio das obras, das achegas das mulleres galegas en todos os ámbitos culturais, artísticos, científicos, sen perder de vista igualmente a necesidade de garantir a transmisión, de recuperar camiños encetados e de xerar novos enfoques. En resumen, e queremos seguir insistindo nisto, estas xornadas concíbense como un espazo de visibilización, de transmisión de coñecemento, de reflexión e debate que teñen un importante esforzo e traballo ao longo de todo un ano do que resulta a cartografía para o álbum de mulleres, o punto de documentación digital da Comisión de Igualdade e que ao longo das xornadas será presentada. Compre sinalar que no álbum de mulleres, das 123 biobibliografías que se levan publicado, ningunha é dunha fotógrafa. As poucas referencias ás fotógrafas temos que buscalas nun especial Mulleres e Artes Visuais. En Facéndonos nítidas, fotografía de muller en Galicia do 2009, que pertence a ese especial, Natalia González de Besa, que tamén estará con nós, apunta xusto a moi escasa información que atopou sobre fotógrafas galegas ou residentes en Galiza dende os comezos da fotografía alá polo 1839, como é sabido. Aquí cítase como non, xa no comenzo do século XX, a Ruth María Anderson, a fotógrafa da Hispanic American Society, que ven a Galicia no 1924 co seu pai tamén fotógrafo, realizando un traballo de alto valor etnográfico e antropolóxico, constituindo un dos arquivos máis importantes. Tamén nomea a Corona González como un caso totalmente descoñecido e di: unha muller acomodada económicamente relacionada co mundo artístico que comprou unha cámara en París na súa viaxe de casamento. Fixo unhas 200 fotos entre 1900 e 1925. Facía, sobre todo, fotos de familia e retratos, e mesmo chegaran a publicarlle unha reportaxe na revista Vida Gallega e as placas consérvanse hoxe no Museo de Pontevedra. Segundo constata Natalia González de Besa, a día de hoxe non temos achegado nomes femeninos que usaran a fotografía como campo de acción tanto no artístico como no comercial. Os motivos, sigue dicindo, que justifican estas circunstancias son probablemente a lenta expansión que tuvo a fotografía na Galiza, axudado polos altos precios do material que limitaban o seu uso a determinados sectores da sociedade.
A fotografía non foi unha arte popular na Galiza ata o último terzo do século XX, é dicir, anteonte. Non atopa, salienta, ningunha fotógrafa contemporánea a Pacheco, Casado ou Ferrol, o cal xulga como indicador do lugar das mulleres na sociedade e no mundo das producións artísticas. Haberá que agardar, entón, ata os anos 80 do século XX para comenzar a visualizalas, aínda que con problemas. Hai algunhas fotógrafas nas exposicións, poucas, de mulleres artistas, e xa de forma máis clara, a partir do ano 2000, aparecen algunhas seleccionadas e outras premiadas. Por certo, o último premio Casado, fallado recentemente, recaiu sobre a fotoxornalista Bandia Ribeira. Neste sentido, nada que esperar que non acontece igualmente na pintura ou na escultura. Séguense as mesmas regras. Entre as aportacións documentais deste especial están as de Margarita Ledo, porque tamén son poucas, e por eso as cito, da Palabra silenciada de 1990, Mulleres na historia da foto e Foto Verdade, así como dous textos, un de Natalia Poncela, Enfocadas, e outra de Amanda Traba, Representación femenina, que corresponden a textos recollidos en Mulleres, publicación do Arquivo Pacheco no 2010. Con todo, no álbum temos procurado que as fotógrafas e fotógrafos estén presentes a través das imaxes das biobibliografías. Aínda que sexa un pouco longo, a Comisión de Igualdade lle gosta nomear e visualizar. Así, temos a obra de Rosa Figueroa Insua, que falará tamén na xornada de hoxe, a ilustración que encabeza a biobibliografía de Beatriz de Castro, a obra de Xavier Vieiro na ilustración de María Reguera, a obra de Víctor Vaqueiro, que tamén está aquí presente con nós, a ilustración de Pepa Loba, a obra de Xosé Castro, que as fotografías que acompañan a bibliografía das mulleres das encrobas, son obra de Celia García as fotos de cabeza de Constanza de Castro e máis de María Francisca de Isla e Losada, a obra de Natalia González de Besa, xa citada e que falará tamén aquí, sobre Rosa María de Castro e Centurión, a obra de Teresa Navarro, que nos acompañará ao fondo da sala controlando o son e a imaxe en toda a xornada, que é a foto de portada de Dolores Rodeiro Boado, a obra de María Esteirán no retrato de María Valteira e a obra de Uqui Permui nas Meigas e María Soliña. Non é moito aínda queda por facer. O campo da fotografía é amplo, artistas, fotoxornalistas, documentalistas, e a fotografía como un ámbito no que as mulleres van buscar independencia económica e social, no que, ademais de asistentes ou propietarias dun estudio fotográfico, van ser fotógrafas profesionais. Compre coñecer e analizar a evolución cambiante da relación das mulleres coa fotografía en Galicia. A xornada de hoxe, arredor de Mari Quinteiro, tenta un achegamento ao álbum particular da fotografía, entendida como espello de realidade, como memoria, como rexistro, documento, como produto cultural. A fotografía é algo cotiá, familiar ou mesmo extraordinario. O álbum, neste caso, está cheo de retratos, xogando coa luz, con retoques, seguindo os cánones e modelos vixentes. Poses, fondos, escenográficos, ollares, rostros, e tamén nos dá conta das diferencias sociais e da importancia da evolución das técnicas. Iluminación, negativos, tipos de película, filtros, cámaras, o encadre, o ángulo de visión, a capacidade, xa que logo, de intervir no resultado fotográfico. Esta xornada insírese na fotografía analóxica, non na digital, por máis que Mari Quintero tamén ten incursionado nela. E, polo tanto, achegámonos a un mundo que nos vai deixando, por non decir que xa o fixo. A digitalización da vida cotiá, a fotografía digital, abre novos debates e complexos problemas. En particular, volvese aínda menos nítida a liña entre realidade e ficción. Haberá que estar a espreita. A Walter Benjamin preocupáballe a vinculación da fotografía e a arte. A Roland Barthes, na súa famosa cámara lúcida, a representación. Temos hoxe que pensar sobre as mudanzas na creación e na reproducción, no original e na copia, na fotografía como creación e como documento impersonal, na realidade e na ficción. Mais iso terá que ficar para outra ocasión. Non me resisto a citar a Susan Sontag. As fotografías promoven a nostalgia activamente. A fotografía é unha arte lexíaca,
unha arte crepuscular. Casi todo o que se fotografía, por ese mero feito, está impregnado de patetismo. Algo feo ou grotesco pode ser conmovedor porque a atención do fotógrafo dignificou. Algo belo pode ser obxecto de sentimentos tristes porque embelleceu ou xa non existe. Todas as fotografías son memento mori. Ao longo do día teremos ocasión de reflexionar sobre mulleres e sobre fotografía. A Comisión de Igualdade, no ano xa 2014, considerou que non se podía adiar máis o suliñar as importantes aportacións das mulleres neste campo. Semella que esta xornada, ademais, é a caída. Quizáis sexa azar ou casualidade, pero ven coincidir con dúas exposicións sobre fotógrafas que están tendo lugar. Unha mega exposición ou doble exposición, según din, a máis importante que se ten feito a nivel mundial e que ten lugar en estes momentos en París, no Museo d'Orsay e na Orangerie, baixo o título Quen ten medo as mulleres fotógrafas. 165 retratistas de 1839 a 1945. A outra no Centro Pompidou de Málaga, co título Son modernas, son fotógrafas. 20 mulleres, 150 imaxes, anos 20 e 30. Os títulos vemos que son suxestivos, pero tamén vemos como representan a necesidade de abordar a historia das fotógrafas, da súa arte e da súa profesión. Nos tamén queremos, non temos unha contribución tan extraordinaria, pero sí temos unha modesta exposición que agardamos saia da xornada de hoxe ese impulso para que se faga unha gran exposición das mulleres e a fotografía en Galicia e, por suposto, que se fagan máis estudios. Hai máis, como sabemos, do que parece. A nosa da man de Mari Quintero é, senón, unha pequenísima contribución. Compre finalizar agradecendo de novo a Mari Quintero compartir connosco o seu traballo, o seu facer fotográfico e a súa andaina profesional. Moito habería que decir, e hai que decir sobre retratos, aí está Margaret Canavan. Especialmente quixera agradecer a Marián Mariño, a Encarna Otero e a María Xosé Porteiro o seu bo facer. Por descontado, o noso agradecemento a todas e todos os que participan nas distintas sesións do programa. E, como non, agradecer igualmente, moi sinceramente, o esforzo e contribución de moitas máis persoas ás que a Comisión de Igualdade quere agradecer públicamente as súas achegas. Sinto, pero vou a dar paso neste caso aos agradecimentos explícitos a quenes contribuíron a que esta xornada tivera lugar. A persoas e entidades externas ao Consello da Cultura Galega. Fernanda Padín Ogando, Maximino Queizán, Centro de Documentación e Recursos Feministas de Vigo, Concello de Lugo, e aos xornais e revistas especializadas que colaboraron nas actividades desenvolvidas para esta xornada. Atlántico Diario, Boletín de Fotógrafos Profesionais de Asturias, Boletín Informativo de la Asociación de Fotógrafos Profesionales de Asturias, Boletín Informativo da Asociación de Fotógrafos Profesionales de La Coruña, El Correo Gallego, El Diario de Asturias, Diario 16 de Galicia, Electroimagen, Faro de Vigo, La Fotografía Social, Foéminas, Foto Profesional, Fotoventas, Galicia Moda, Hiposulfito, revista de la Federación Española de Profesionales de la Fotografía y de la Imagen, Información Profesional Kodak, La Noche, Nuestra Imagen, órgano de la Sociedad Mexicana de Fotógrafos, Profesionales AC, La Nueva España, Pontevedra Empresa, El Progreso, El Pueblo Gallego, Revelador, Boletín Informativo Profesional, Revista Foto, Revistum, a Revista do Verbum de Vigo, Sol de España, La Voz de Asturias, La Voz de Galicia, La Voz de Vigo. E o persoal do Consello da Cultura que participou no artellamento destas actividades. Miguel Alonso Fachado, Rosa Neiros Díaz, César Camoiro Vega, Aurora Fernández Díaz, Anxo Sumai García, Irene Gómez Menéndez, Susana Guitar Novo, Xosé Lens Bruña, Antonio Montero Costolla, Teresa Navarro Quinteiro, Beatriz Pérez Mosquera, Begoña Tajes Marcote, Elena Vilela Camino e Prudencio Viveiro
mogo. Gracias a todos por o seu esforzo e o seu traballo e agardamos dende a Comisión de Igualdade que esta xornada sexa frutífera e constitúa un impulso para que as fotógrafas galegas teñan o seu espacio neste mundo. Grazas. Bueno, pois, bons días de novo. Desde logo o espazo que demanda a coordinadora da sección de Igualdade creo que se está facendo realidade con esta xornada, que celebro que me gusta, estou moi satisfeito de que se poida celebrar, ainda que o día non nos acompañe, nestas datas que se están prefixadas no Consello da Cultura. Desde o punto de vista da Comisión de Igualdade, este podemos dizer que é un dos días grandes da súa actividade, e, por tanto, esta regularidade con que se efectúa é unha mostra do compromiso que a institución, non só as persoas, tamén as persoas, naturalmente, pero a institución ten con este ámbito e con esta idea propia dos tempos que corren e que debía ser moito máis antigua, da igualdade. Tamén celebro que estas xornadas coincidan nunha figura e nun sector profesional e artístico que para o Consello da Cultura é especialmente grato e importante. Para mí, personalmente, a persona de Mari Quintero, que a conocín pois, este ano mesmo, aínda que podría ter conocido antes por referencias, especialmente das miña familia en Lugo, pero non houve un modo de combinar isto, que este presente aquí unha fotógrafa que cubreu gran parte da vida social de Vigo durante os anos da transición e até hai moi pouco tempo, é unha homenaxe non só a ela, sino tamén a esta forma de entender a vida urbana e a sociabilidade urbana nunha cidade como Vigo, que foi un dos lugares, e é un dos lugares onde a fotografía se desenvolveu mellor, con máis intensidade, e onde algúns dos fotógrafos, como xa foi citado aquí, Pacheco, creo que deixaron unha pegada extraordinaria sobre o que foi a construción de Vigo como unha cidade moderna, non unha metrópoli que non chega a eso, pero sí unha cidade moderna e europea. E a fotografía, tamén para o Consello, é moi importante, especialmente nos levamos dedicado ao que é fotografía con perfil, podemos decir, migratorio, porque as migracións e a fotografía están íntimamente ligadas, era unha forma de comunicación moi constante, non só desde o punto de vista particular e doméstico ou familiar, sino tamén desde o punto de vista colectivo e societario. Non hai familia que non teña un emigrante e non hai familia que non tivera, ainda que a perdera, unha fotografía dese emigrante que estaba en América ou que os emigrantes tiveran algunha foto dos que estaban aquí. Tamén isto deu lugar a construción dun gran patrimonio visual. O próximo día 10 inauguraremos en Vigo unha pequena exposición, pero ambiciosa exposición, chamada Galicia Imaxinada nas revistas de emigración, que basicamente está fundada na imaxe. Por tanto, non é só imaxinada nos conceptos, nas ideas, nos símbolos, sino tamén nas formas. E a fotografía, aínda que non sexa sempre de boa calidade, é esencial para construir esta propia imaxe identitaria ou para saber realmente como nos vemos a nós e como nos vemos desde fora. Desde este punto de vista, por tanto, creo que a fotografía está moi presente entre nós, que deberá estar máis, naturalmente. Estamos intentando incorporar algúns outros acervos fotográficos ou, en fin, espolios, podemos decir, fotográficos, que tratan da Galicia dos 70, dos 80, dunha forma tamén moi original. Neste sentido, pois, agradezo moito non só que a Comisión de Igualdade escollese unha fotógrafa,
senón que escollese unha fotógrafa con este perfil e que poderamos combinar o que é a fotografía en sí e o que é un modo de entender a acción colectiva e a sociabilidade como é que permiteu, e poderá permitir no futuro, a fotografía de Mari Quintero. De modo que para a Comisión Executiva, para mí como presidente do Consello, pois desde que foi proposto no plenario esta idea, foi constantemente apoiada, como serán as próximas que xa están máis ou menos acordadas, porque esta Comisión de Igualdade ten, digamos, un estilo horario que vai sempre unha hora por diante do horario que é normal nesta institución en xeral, nesta sociedade, quizá para gañar etapas, ou para cubrir o que antes non está, o que non se fixo antes. Por tanto, xa lles podemos anunciar que dentro dun ano aquí nos veremos, espero, se vivimos, espero que sí, e que teremos, ainda que con outros motivos, tamén un motivo, unha celebración en torno a unha muller, a unha actividade profesional, a un perfil científico, un perfil personal, original, como é o de Mari Quintero. De modo que, no que respecto ao ano actual, Mari, moitas gracias pola túa disponibilidade e axuda para facer isto. Nós tamén procuramos contribuir e responder a esa xenerosidade, e o resultado é non só esta xornada, senón tamén a exposición que está fora, e especialmente, se se pode decir, pois esta acollida que todo o personal do Consello, creo que xa foi citado nas partes máis, digamos, máis directas na colaboración, non nas partes decisorias, porque a previsión de igualdade é rebaixarnos un pouco os fumes, de modo que todos, incluso os que non estamos citados, estamos moi contentos de que isto poida ser feito, de modo que espero que teñan unha boa xornada, quedan convidados mesmo para outras xornadas, aínda que non sexan deste tema con esta persona, como non podrá ser feito, evidentemente. Bos días, boa xornada. Bueno, moi sindicalista, te ves. Sindicalista, sí. Bueno, quedadas, eu teño que ir a traballar. No, nos vamos a bailar. E despois vai ser un... Moi ben. Ventilador. ¿Qué Está, tal? que nos... Non me fagas chorar. É terrible.
Ben, bo día de novo. Comenzamos a xornada ca primeira intervención que ten como título Mari Quintero, artista e nai, e que, como di xa o título, vai a desenvolver e a iniciarnos e a presentarnos a Mari Quintero, a súa filla Marta Álvarez. Marta Álvarez estudou Económicas e Empresariais, ten unha extensa actividade empresarial e nestes momentos tamén relacionado co campo, ca gandeiría, nunha Galiza que vive momentos complicados tamén en este sector e que, nese sentido, pois é tamén importante destacar a súa carácter empresarial emprendedor, esas galletas Maruxa que lle concederon algún premio e que pode ser tamén unha mostra do que as mulleres en Galiza son quen de facer e o que tiran por este país dende todos os ámbitos. A Comisión de Igualdade quere agradecerlle especialmente o ter aceptado facer este relatorio inicial e, evidentemente, como decía, no título está xa, vai a falar de Mari Quintero como filla e coñecedora da súa nai, coñecedora, por suposto, de primeira man da dilatada e variada carreira profesional da súa nai e, sobre todo, ela indicaba que do que vai a falar fundamentalmente é dunha infancia inesquecible no medio dun caótico paraíso onde reinaba a miña nai, viva representante da alegría e pasión polo traballo. Sin máis, ten a palabra Marta Álvarez. Gracias. Gracias. Bueno, primeiro quería pedirte perdón, mamá, porque... Xa vamos a empezar a chorar. No, porque me confundí, pensei que me quedaba máis cerca e cheguei, salín de casa impecable. Sabes? Chovía. Claro, chovía e, bueno, outra maleta de máis, tiven aí un pequeño percance que por iso estou así nestes momentos tan acalorada, non? A parte da emoción de estar ao teu lado, non? Bueno, bons días. En primeiro lugar, quería agradecerlle a organización pois a oportunidade que me brinda de falar da miña nai e poder agradecerlle públicamente todo o que me ensinou e que, sen dúbida, marcou a miña vida. Nesta charla quero compartir as lembranzas que tive desde nena de como veía eu o estudio, como vivín a evolución artística e personal da miña nai, declarándome abertamente a súa fan número 1 desde o momento que nacín, que casi me trouxeche nas escaleras, hasta o día de hoxe, porque a verdade é que sempre me sorprendes. A miña nai é un pouco como o Rolling Stone, que parece que van a facer o último concerto e sempre, sabes? O sea, a semana que ven temos un homenaxe, o sea, un montón de cousas, non? Entón, bueno, eu realmente un dos primeiros recordos que teño era que na escola poñía na matrícula profesión do pai. E a mí iso molestaba moitísimo, non tostachaba, profesión da nai, fotógrafa, non? A mí extrañaba moito, non? Que fora a única da clase que fixera iso, porque, claro, eu estaba tan afeita a ver a miña nai sempre traballando, non? De feito, eu cando salía da escola, o sea, as outras nenas iban coas súas nais a dar un paseo o que fora, e eu tiña, pois, a enorme sorte de poder irme a un paraíso que se chamaba o estudio de Mari Quintero. Encantábame, bueno, baixar por Urzaiz e encontrarme o escaparate mítico de Mari Quintero. Ali arremolinábase moitísima xente, non? Era un pouco como o Facebook daquela época. Entón, muros de fotografía, a xente aí cotilleando, tal e cual, entón eu quedaba moitas veces pois escoitando, non? Pois as cousas, non? Que decían, non? Ben, despois de pasar ese Facebook vigués, que se pode facer unha canción con isto, porque vamos, sin duda, había unhas escaleras enormes, non? E ali chegabas.
chegabas ao estudio, eu penso que todos acordámonos desas escaleiras de subir hasta ali, non? E entonces, claro, era para min eran 2 pisos enormes, cheos de xente, de sorpresas, de compartimentos. Bueno, dos compartimentos que máis cariño lle teño é a sala donde, a habitación donde se retocaba, non? Ali era, bueno, onde estaban las niñas del estudio, e digo niñas del estudio porque sempre se lle chamaron así todas as mulleres que despois ahora vai presentar a miña nai, que da igual que estean jubiladas, seguirán sendo las niñas del estudio. Claro, son cousas que a mí sempre quedaron gravadas, non? Pasaba o tempo, eu xa casi era unha muller e elas seguían sendo las niñas del estudio, non? Cosas así deste tipo, non? Entonces, bueno, ali estaban pues todas elas, todas mulleres, menos meu pai. Entonces, por eso, a mí sempre me pareceu normal, pois realmente, pois que as mulleres traballaran, e entonces a mi mamá, que queres que che diga, pero criáchesme nun matriarcado total e absoluto, non? Entonces, por exemplo, nesa habitación estaba Chus. Chus estaba sempre, porque o resto pois entraban e salían, e ele estaba retocando as fotos e facendo verdadeiras milagres nas fotos que facía, non? O sea, mellorando o que estaba, como por arte de maxia, e eu sentaba a merendar ao seu lado. Entón, en principio, empezou pois con... Dios mío, como sudo estoy. Ves, un retoque, necesito un retoque ahora. Por favor, que horror. Bueno, se hace un kilito. E entonces, pois, Chus empezou a retocar primeiro con lápices e con... Esta es unha madre, gracias. Con lápices e raspador. Despois acórdome que tiñamos un montón de caixas de lápices, parecía como La Rápida, que era un sitio mítico de Vigo, onde comprábamos parte do material. Despois pasou o color, e entonces o color utilizaba os pinceles, os botiños estos de Kodak, que ela iba misturando, facendo aí todas a maxia esta. E despois pasou o ordenador. O sea, entonces, claro, realmente pasaches, Chus, por todas as fases. Verdadero exemplo de reciclaxe laboral en toda regla, non? O retoque foi unha das bases do éxito da miña nai. Ela sempre foi unha visionaria. Dende que empezou a retratar, deuse conta de que se podía mellorar a realidade sen desvirtuarla e facernos a todos a vida máis feliz. A verdade é que recordo a miña nai sempre intentando facer a vida agradable a todos, outra grandísima virtude das que tes, porque temos que recoñecer que canta xente fixo a miña nai sentirse guapa. Moita, moita. Que non ten unha foto de Mari Quintero na súa casa que todo o mundo di, pero que guapo, que non sei cuánto. Bueno, eso, fixeches, mamá, unha labor social impresionante. Que lo sepas. Eu penso que os de Vigo estaban, o sea, sentíamonos máis guapos que os da Coruña, perdón por... Pero era esa, sabes, esa que todos os de Vigo nos sempre, pois as fotos da miña nai chegaos ali, pois, Dios mío, mi vida. Entendes? Aunque fora así con brillos, a mí sacábame unha foto ahora e estaba estupenda. E entón, claro, eso tamén é parte da vida, non? E, dende logo, non sei, se te pillara de novo a era digital, non sei a onde chegarías, pero para mí, dende logo, non pudeches chegar máis alto, non chores? Bueno, despois desa sala, non, onde se retocaba e tal, estaba o recibidor. Ese era o reino de Marili. A eficacia personificada, vamos, un auténtico ordenador humano. Según chegaba un cliente pola porta, Marili xa sabía todo. O nome, que fotos quería, que tal. Como pasaras unha sola vez, entras unha sola vez no estudio, xa era como un código de barras, non? Xa te fichaba e encima, en que se fora a luz, seguía funcionando. Bueno, é máis, o sea, chamaban por teléfono, collía o teléfono e sabía quen chamaba. Sin centralita ni nada, non? Entonces, claro, son cousas... Oye, pasou moita xente, moitísimos clientes, non? O sea, que realmente era unha auténtica profesional, porque pois era moi fácil, dalle un par de tecliñas e xa te aparece todo, pero realmente en aquellos tiempos as cousas eran moitísimo máis artesanales, non? Facías as fotos, viña un repartidor a coller o rollo, despois viñan os negativos, había que lexir esos negativos, había que facer probas, bueno, un mundo, non? Entón, eso tamén quero reivindicar un pouco ese papel da miña nai de artesana e de realmente durante toda a súa vida pois dar traballo a moita xente e mantelo, que eso
xa é importante, non? Entonces, outro dos sitios tan maravillosos tamén do estudio que recordo era o laboratorio. Claro, o laboratorio para unha nena, imaginádevos, non? E estaba ali a miña nai pois, facendo todas as mezclas, non? Cos reveladores, metendo a man para facer unha sombra na foto, bueno, un montón de cousas que realmente para unha nena era algo pois moi atractivo, non? De feito, vamos, hai unha anécdota que se conta sempre na familia e é que, bueno, pois antes a miña nai estaba en Lugo cos seus pais e chegaron a Vigo, claro, pois ao principio, como todos os principios vos, soen ser duros, non? Entonces o laboratorio estaba no baño e no bidé, pois estaban aí os negativos, non? Entón, pois un día Carliños, claro, normal, chega de clase e ter esas cousiñas a túa altura, non? Pois colleu os negativos, empezou a rascar, empezaba a salir a gelatina, claro, encantado da vida, hasta que se deron conta que estragou non sei cantas bodas que xa se separaron, Os que lle fixeches eso xa están total, vamos. E entón, claro, realmente, outra das cousas admirables que naquel momento, pois a miña nai montar un negocio co seu propio nome en Vigo, bueno, por suposto, sempre coa axuda do meu pai, non? Pero, bueno, xa foches unha pionera tremendísimo a esos niveles, non? E, claro, realmente conciliar a vida laboral coa vida familiar, pois non era tan fácil en esos momentos, non? Éramos moitos naquele momento, naquela casa, éramos moitos, e pasábase estupendamente. Claro, bueno, exactamente, pero bueno, quero decir que a partir de empezarte tamén a profesionalizarte un pouquiño, revelabas as fotos en cubetas un poquinho máis altas, xa claro, para que non chegáramos os... Despois dese accidente, calquera. Claro, porque é normal, os atendo fillos, aparte ti veches ben 4, o sea que, bueno, que... Como lle explicas a uns novios que lles fixeche das fotos que se quedaron sin elas porque o meu pequeno rascounas e deixounas sin... Non sei a que desculpa puxe, pero é moi serio, perder uns negativos dunha boda a min nunca me pasara, pero foi tremendo. Por eso, o artífice está aí diante. Sí. Bueno, é o que se facía cos negativos para facer os plásticos para as carteiras. O sea que recollíanos, entonces quitábase esa gelatina, quedaba transparente, e onde se poñían as fotos todas que regalaban as novias sempre para as carteiras dos... Bueno, pues sigo, porque senón xa me perdo, xa vamos. Bueno, e despois o eixe central de todo ese entramado era o platón. Ali a Ana e mamá pues, facían maravillas, non? Eu recordo con especial cariño a Antroido, porque a cantidade había moitas veces que había máis xente no estudio de Mari Quintero que na Rúa do Príncipe. Máis disfraces, o sea, sí, entonces eu metíame no despacho de papá e entón veía como entraba de repente pois un neno vestido de galego e en 2 minutos entre Ana e mamá pois facían unha aldea galega aí comprados de repente no plató. Aos 2 minutos chegaba pois unos ovnis e xa estabas noutra galaxia, pasabas de... pero en 0,2, non? Entonces, que pasa? Que realmente eu nesos momentos non era consciente, o sea, parecíame que era moi fácil porque veía habilidade con que facían, como cambiaban o atrecho, non? Pero despois, co tempo, dinme conta, primeiro, do difícil que era eso, facer en 4 paredes sin ter, porque era, por exemplo, se pides hora, bueno, pois, vou ir disfrazada tal día, a tal hora, entonces tes tempo a facer algún tipo de organización, non? Pero aquí chegaban, e cada pouco, sabes, iban saindo a xente con escenarios diferentes, non? Son das cousas que máis me chamou a atención, non? Entón, ao final, co tempo, dime conta que realmente o que tiñas ter a paixón polo teu traballo, que iso facía que tiveras sempre ideas novas, que puideras non estar nunca cansada, porque acababas, ao mellor, de carnavales, aquí estades todos de testigo, acaba de traballar, de facer tal, e onde, pois, íbamos a cenar ou salían de copas, de todo, vamos, o sea... E celebrábamos o carnaval. Efectivamente, e ainda se disfrazaba, non? E ainda se poño un decorado, o sea, que, vamos... E iso realmente esa é a paixón que te caracteriza, mamá, entendes, de
salir adiante, de facer cousas novas, de tal, porque eu de pequena pensei que todo o mundo era así. Claro, e despois, pois, co tempo, pois, dime conta, pois, realmente, pois, do especial que eres, agora choro eu. Ai, mi má querida, nunca mejor dicho, claro, gracias. Sí, bueno, da igual. Bueno, outra das cosas que me maravillaba de ti era cando ibas aos congresos. Claro, de pequena, ¿no? Pues de repente, pues a tua nai vai dar un congreso, aí tal e cual, entonces a preparación era impresionante. O sea, pasábamos todos no estudio, pois moitos días antes preparando as fotos e non sei que, non sei canto, era como moi emocionante todo eso, non? De, ostra, miña nai, claro, era na retaca, que vai dar aquí unha conferencia, a única muller sempre, todos homes, sabes? E ela, papá que iba coas mulleres, claro, dos conferenciantes. E entonces eso, bueno, para mí tamén era unha especie de vacacións, porque eu marchaba ou a casa de Ana ou da miña tía, pero realmente estaba desexando que chegaran, porque non chamabades por teléfono nada, que sepas, que ahora nos botas en cara que chamamos pouco, pero... Non tiñamos móviles. Daba igual, o sea, entonces, claro, estaba desexando que chegaras para contar todo, non? Entonces, acórdome de sentarme na cama, mentras ti desfacías a maleta, e contar todos os logros, non? Señar, pois, os recortes de prensa, claro, porque eu era fan, tú non o sabía, pero a partir de aquí vou facer camisetas. E vou nombrar presidenta do Club de Fans de Mari Quintero. E, bueno, pois, esa valentía con que chegabas ti aos congresos, non? Más adiante tiven a sorte de poder verte en algún, dime conta realmente de que non exagerabas nada, tes unha capacidade de comunicación brutal, e encima sempre fuches unha moi boa maestra. Hai moita xente que como os cociñeros, que se guarda pois, como ingrediente especial, non? Pois queda algo na manga, non? A miña nai non botaba todo para fora, o que pasa é, claro, realmente, por moito truco que che den, se non tes o talento e a sensibilidade de Mari Quintero, pois non se pode chegar, non? Entonces, realmente, xa para máis ou menos acabar, decir que bueno, que en definitiva tiveches unha vida persoal e profesional maravillosa, pero que todo isto tampouco sería posible realmente pois sin todo o teu equipo que te acompañou sempre, especialmente pois Ana, a man dereita, esquerda, os ollos, bueno, todo, tamén a miña nai adoptiva, bueno, unha cosa así como todo terreno, non? Prefiro que te presente a miña nai despois un pouco, porque senón me emociono, e despois, claro, a traca final, Pepiño de Cumbraos. Sí. Todo un exemplo e un piar fundamental, non choredes, por favor, porque que realmente, a ver, todos o botamos de menos, pero esta parte aquí, non? Esta homenaxe parte para él, porque eu penso que non serías capaz, o sea, un home que te apoiou tanto sin ser a sombra, ao contrario, sempre estabas aí. Entonces, bueno, pues eu agora solamente pido un aplauso para Pepe, que está aí. Y bueno, pues darte las gracias por todo lo que me has enseñado, por lo que nos queda, hija, porque tú acabas antes con nosotros a este ritmo y a este paso. Y entonces, bueno, pues ahora creo que es el momento de que debes de presentar a tu equipo con el cual has ido, bueno, Bueno, pues... a mí me vais a permitir que lo haga en castellano, porque yo hablo gallego... Hablo gallego siempre, pero no tiene mucho que ver mi gallego con el que se habla ahora, y en vez de pensar lo que tengo que decir, pienso cómo tengo que decirlo, y entonces eso me frena mucho. Pues efectivamente yo
estuve sola al principio de estar en Vigo, pero después empezaron ya a entrar en mi casa lo que iba a ser parte de mi éxito, de mi trabajo. La primera fue Ana, que es prima mía y ahijada además. Entonces se vino a vivir conmigo a los 12 años, con lo que fue aprendiendo ya desde el principio. Después la siguiente fue María Jesús, me parece, ¿no? María Jesús. ¿Estáis por ahí, niñas? Marili no está, bueno, María Jesús que está allá. Es que levantaros por lo menos, es que no quieren venir aquí. Eso, María Jesús, por favor. Esta es la mejor retocadora que... ¿A qué años entraste? ¿A los 16? A los 16 y se jubiló conmigo, o sea que... Y entonces, pues también la verdad es que he tenido la suerte de que las he enseñado a todas. Por ejemplo, María Jesús tenía una cualidad que es que dibujaba maravillosamente bien y eso para el retoque le ayudó mucho. Pero claro, se hicieron a mi manera completamente y entonces no teníamos ni que hablar para saber lo que queríamos, nos entendíamos maravillosamente. Y pasó por el retoque de blanco y negro, por el de color y pasó después por el digital. O sea que ha entrado en todo. Y Ana era de las que me ayudaba a retratar, o sea, bueno, vivía además en casa y luego hacía bodas, o sea, era un laboratorio, también lo hizo, el de blanco y negro, el de color, porque siempre, allí está Ana, ahí. Y entonces, pues claro, aquel trabajo que hacíamos entre todas, con Ana me acuerdo que estábamos haciendo una foto y yo le decía, Ana, que no necesitaba decir el resto, ya sabía que había que cambiar aquel foco o aquella otra cosa. Y Marili, que no está aquí, se encontró mal, pues era la que contó Marta, que era una máquina para todo. Y las he tenido toda la vida y me acuerdo que siempre estábamos en perfecta armonía, porque cuando yo iba a un congreso, yo presentaba las fotos por motivos y unos tableros de 1 metro por 2, y colocábamos las fotos y estábamos todas, ¿eh? Luego se incorporó María, pero María ya terminó su carrera de Derecho, o sea que vino unos años después. María lo que nos hizo fue pues una nueva etapa, una nueva era, además con ella vino el digital, que la verdad yo estoy enamorada del digital, tengo que decirlo, y lo que estoy haciendo ahora es digital, pero bueno, ya no estoy haciendo retrato, estoy haciendo pintura sobre fotografía. Y nos juntábamos todas y poníamos todas las fotos y entre todas decíamos, bueno, ¿veis el menor defecto a cualquiera de estas? Había muchas, porque cada congreso que iba tenía que hacer fotos nuevas, entonces, y no quería repetirlas, porque en España nos juntábamos todos los mismos en los congresos y escogíamos todas y decía, aquella yo le veo tal, fuera. Así que claro, buscábamos pues lo más perfecto de lo que teníamos y todo eso se lo debía a ellas. Así que, chicas, gracias a todas. Sí, porque máis ou menos... Sí, además eu tengo que hablar a la tarde, hai que... Sí, hai que guardar. Ben, despois desta emocionada presentación de Mari Quinteiro, que, polo demais, a mí me facía pensar tamén en esa unión entre pensamento e vida do traballo das mulleres, que está sempre aí alentando, non? Esa pasión pola vida que se transmite o traballo, non? E que fai que se tire contra todo, contra vento e marea e, como non, ese grupo de mulleres que comparten tamén esa vida e esa pasión de axuda, de colectiva, me parece que é unha experiencia personal moi importante, pero que tamén podría ser, e a vemos en outras mulleres, cando... Podo contar unha anécdota? Sí, por suposto. A ver, eu acórdome, bueno, e logo a granxa do meu pai, non? E entón, claro, a ver, todo o que viví con miña nai, sabes, dese esforzo, de superación, tal e cual, claro, teño un exemplo, entendes, a miña nai, para min, é como Santa Mari Quintero, non, pero bueno, pero bueno, o sea, sabes, un referente, non? E entón, cando empecé na granxa, bueno, pois os 7 primeiros anos, a verdade que foron bastante duros. E
E ao principio, os 2 anos, me mataron a todas as vacas, tive que empezar de novo, tal. E un día dime a miña nai, Martiña, non sei como eres capaz de aguantar tanto, o sea, realmente se deixaras a granxa, pois todos estaríamos máis ou menos de acordo, porque, bueno, tamén non son mártir, non? E que hai que vivir un pouco, disfrutar e tal. E claro, me parecía increíble que ela, o sea, que eu era fan dela, que me dixera que ela alucinaba comigo con Como aguantaba. como aguantaba, non? E entonces aí, unha das cousas xa máis alucinantes que me pasou, porque a miña nai sempre foi moi visionaria, non? E sempre me deixou notitas, cando pasaba algo, de repente abría o caixón, seguimos arreglando na casa, non te dejes vencer, esa ainda teño, que xa... E entonces un día que cheguei, bueno, se me escaparan as vacas e todo o rollo, foi un día, pues, realmente, acórdame, moi duro para min, non? E nese momento chegaron os meus pais, e en vez de decir alguna cousa, o que se Dani tranquila, tal e cual, dime a miña nai, acabarás dando charlas en universidades. Iso fai 13 anos, non? Entón, claro, a mí, en vez de... Eu quedeime tan corta e dixo, está como unha cabra. O sea, como me pode decir outra cousa Bueno, en esa situación? Sí, tiña un sentido eso, porque no momento que ti entraches, a verdad é que a xente do campo viñalle pedir axuda a Marta, foi cando se empezou con tanto papeleo, Marta, eu non entendo, por favor, axúdame tal cual, e a cultura que había no campo, pois claro, era inferior, entonces, tiña moitas consultas, bueno, dixe, ti acabas dando conferencias, xa está, xa está. Sí, e acabei, claro. Sí. Sí, Encarna. O micro, porque así queda grabado. Sí, eu quería agradecerlle a Marta, e logo unha pregunta, Marta, e a Mari, que insistiran moito na maneira de facer as cousas das mulleres. É dicir, Marta, se hoxe aquí en vez de unha fotógrafa estuvera un fotógrafo, eu te prometo que a súa equipa, en igualdade de condicións, non aparecería. Serían os seus axudantes, pero non a súa equipa, igual a ela, no seu traballo e produción. E logo hai unha parte túa, Marta, que eu creo que é fundamental, que é efectivamente como as mulleres no traballo poñen a vida e, polo tanto, a vida das mulleres non se separa. Cando se vai de porta para fora non se queda unha vida ali dentro, senón que se leva consigo. Entón, eso fai que señan enormemente rendibles e productivas para a sociedade. Outra cousa é o seu tempo, porque os días as mulleres teñen 24 horas igual que os dos homes. Pero é, efectivamente, como ser capaz de compaxinar e conlevar a vida afectiva, a vida de amor, a vida reproductiva, que a vida do traballo como empresaria. Empresaria que, ademais, é capaz de dar traballo a outras mulleres que ora están xubiladas porque cotizaron por elas. Porque a mellor, se foran outra cousa, non cotizarían. Entón, hai un aspecto que te quero preguntar eu a ti, porque, claro, eu teño a sorte de coñecer a túa actividade e a de túa nai, entón, por eso, como sou con ventaxa, pois, bueno, facer. A mí hai unha cousa que sempre me sorprendeu de ti, que é ese aprendizaxe de error, acerto, error, acerto, error, acerto. Nunca un error te deixou no camiño. E, ademais, escolliches un camiño en Galiza difícil, que ten moi pouca autoestima, que é o mundo do campo. O campo é desprecio, é sociedade. Entón, escolliches ese mundo, seguramente porque tiñas na familia, e iso te favoreceu. Pero como empresaria escolliches ese mundo. E ademais fixeches algo innovador que foi aportarlle máis de, non te quedaches co produto básico, transformaches. Porque evidentemente as mulleres, a máis de riquiñas, queremos ser ricas. E está moi ben que o señamos tamén. Riquiñas xa somos de nacimento. Ademais ricas, non? Un pouco ricas, porque ademais temos o vicio, o costume de repartir a riqueza. Polo menos bastante máis. Entón, a pregunta que te quero facer é se ese aprendizaxe error, acerto, é en parte a escola da tua nai. Sí, por suposto. De ver como facía as cousas, sabes, e hasta que lles saía ben unha foto, un tipo de técnica, e sempre estaba aí e nunca vin, pois, desesperarse, isto xa non vale, isto non sei, eso sí que o fago a veces, non? Claro, son máis nova agora, pero bueno, pero sí que foi ese aprendizaxe, sabes, desde pequena. Eu pasei moi mal cando foi o de Marta, porque pasou moito frío, pasou moitos problemas, porque se estaba unha vaca para parir, dormía na corte,
e pasaba un frío, e eu estaba na miña casa en Vigo, quentiña, con calefacción, e a veces destapaba, me dixía, a ver como se está así, fai pouco. É Pero verdade. non, é que era, hasta lle dixo o meu marido, non daba cousa para moito, mete o coche dentro da corte, encendelle a calefacción, e polo menos non morres de frío. Pero claro, os principios foron moi duros, pero mira, o éxito veulle... Pero tamén temos un pouco, a ver, un pouco cordón umbilical, Sí, sí. É unha cousa, cando pasa calquera, sabes, sempre a miña nai xa me chama, que tal, eu non falo, claro, porque depois acaba sacándome. Non, pero sí que sempre. Entonces, pues, claro, eu notaba cando se destapaba na cama, dicía, ai, Ala! Non, tuvemos sempre algo especial. Eu sabía cando estaba mala. sí. Bueno, Entonces, eso xa pasa de regla. ahora nada, ahora xa Vamos. estamos a outro nivel. Sí, Bueno, eu creo que sí, estou de acordo está co que todo dito. decía Encarna e coa túa experiencia e a dela, que esa transmisión, non, da forza do traballo, do esforzo, de volver a comenzar, de tirar para diante, que É a non máis é... mimada, porque é a cuarta de todas, así. É unha pena que non teña fillos, pero teño vacas. A ver se lle transmito a eles ese espírito productivo. Bueno, pero exemplo. Sí, no, claro que sí. Vai máis alá do Sí. ámbito máis cercano, non? Para Mm. que haxa e se vexan experiencias de emprendedoras, como sodes as dúas, non? Que vai de transmisión directa, pero eu creo que eso é moi importante porque non se ve. Eu vendo estes días os xornais o que poñían sobre esta mega exposición que está en París, non? E de mulleres fotógrafas, decían, facendo xogo, porque hai uns libros por aí que as mulleres que escriben son peligrosas, as mulleres que pintan son peligrosas, entón decían, as mulleres fotógrafas son peligrosas. E por que son peligrosas? Decía, non, porque ca cámara, decía, non? Son peligrosas ca cámara. Pois sí, por qué? Porque son arriscadas, porque van máis alá do que se lles pedía que fixeran, e fixeron cousas extraordinarias, como reporteiras de guerra, e desde o comenzo, non? Entón, en ese sentido, Mari Quintero, que a súa cámara tamén era perigosa, non? E transmitía ese risco, ese emprendemento, esa forza por situarse no mundo, non? Que é difícil, porque non é nada fácil, como faz ti agora, non? E que eu espero tamén que de conferencias na universidade sobre a importancia do agro e da participación das mulleres na reconstrucción, polo menos en Galicia, porque daí virá unha boa parte do que sexa este país, non? Pero con respecto á fotografía, eu creo que esa imaxe da muller da cámara é unha imaxe impactante, non? E pensemos, pois, se Ruth Maria Anderson veu no 24 e pola sociedade esta norteamericana e recorreu toda Galicia. Claro, viña co seu pai, porque esa era outra condición. A mí me lembraba cando fomos á súa casa o presidente e eu a primeira vez que a coñecía, e ela decía como chegara a Vigo e os problemas que tiña, que era moi nova, co seu pai, non? Sí. Claro, porque unha muller sola, a donde iba? Non sei, casada. Sí, pero... Pero ainda así non nos arrendaron o piso nin o meu marido nin a min, tuvo que poñer meu pai. Todas as vicisitudes dunha muller nova que en aquel momento Éramos de fiar, se conoce. ten que levar sempre ou casada ou o seu pai, porque Anderson veu co seu pai porque era unha das cousas que tiña que resolver para poder vir aquí. Non podía vir sola. Era unha das condicións que lle poñían. Sabedes que un irmão de meu pai, que foi precisamente o que enseñou o oficio, foi estudo e minutero aquí da Alameda toda a vida. O sea que habrá a cantidad de xente de Santiago que... Pero bueno, xa fai moitos anos. Ben, non sei se alguén máis quere intervir. Como esta é unha xornada longa, teremos ocasión despois tamén de que ela nos conte algunhas cousas interesantes. De como vivíamos as rapazas aquelas tempos. Ben, pois entón facemos unha pequena pausa pausa e retomamos puntualmente para que nos vayan acumulando os tempos e podamos leválo con certa tranquilidade. Grazas, Marta, e grazas, Mari. E, bueno,